Grazas, señora presidenta. Moi bon día, señor defensor do pobo. O informe que presenta creo que é unha boa radiografía de cales son as preocupacións da sociedade en relación coas actuacións das administracións, coas súas obrigas e co cumprimento de dereitos. No caso da Galiza, moitos dos asuntos abordados no informe foron motivo de iniciativas parlamentares en casos reiteradas por parte do BNG. E non é casualidade, non é simplemente que o noso labor aquí responde á realidade do noso país, ás preocupacións da nosa xente, que son as nosas, e o noso objetivo é resolver os problemas para mellorar a calidade de vida e benestar das clases populares do noso país. Como son moitos os asuntos e teño moi pouco tempo, abordarei só 2 ou 3. En primeiro lugar, en relación cos servizos ferroviarios, o informe sinala que a existencia de bonos colocou a demanda de cercanías en máximos históricos. Mágoa que na Galiza non poidamos aínda disfrutar deste servizo esencial para mellorar a mobilidade urbana, mas continuamos pelexando para telo canto antes. Cuestións como a venda de billetes con pouca antelación ou as deficiencias na liña de ancho métrico Ferrol-Ribadeo tamén se ven reflectidas. En segundo lugar, en relación coa crecente dificultade para o acceso a unha vivenda digna. Partillamos a crítica ao escaso parque de vivenda pública no Estado español e a necesidade de impulsar as políticas de vivenda pública, especialmente en réxime de aluguer. En terceiro lugar, en relación coa violencia de xénero. Concordamos, lóxicamente, na necesidade dunha actuación pública máis decidida e eficaz na prevención, dotación de medios, garantía de pagamento áxil de pensións que garantan independencia económica ou a mellora da formación e actuación das forzas de seguranza ou da xustiza. Neste sentido, queremos lembrar a necesidade de dotar adecuadamente a Galiza de seccións de violencia sobre a muller en todas as cidades, sen sobrecargalas con concentración excesiva de partidos xudiciais, como pode acontecer en Compostela, sen reconversións que desatendan outros ámbitos, como aconteceu na Coruña e Vigo, e sen deixar determinadas cidades desatendidas, como Lugo, Pontevedra ou Ferrol. Ademais, non nos sorprenden as queixas referidas á desprotección ambiental, temos que dicir máis unha vez altre e non, os abusos da banca ou a exclusión financeira, as deficiencias de servizos de telefonía móvil, internet, ou servizos similares, o funcionamento da sanidade, a lenta tramitación das axudas á dependencia, a excesiva demora na homologación de títulos universitarios estranxeiros, a discriminación, racismo, xenofobia e LGTfobia, ou as elevadas taxas de temporalidade no emprego público e a insuficiencia dos plans de estabilización que tamén foron obxecto de iniciativas do BNG. E, por último, parécenos moi oportuna a actualización do informe sobre abusos sexuais por parte da Igrexa Católica, porque este é un ámbito en que, sen dúbida, hai que continuar actuando até facer xustiza coas vítimas. Moito obrigado.